Como me vou acordar? Naceu en extramundi, o sea, fora do mundo. É un chico moi alegre, moi dicharchero. Con calor non tens que gastar en música, hostia. Porque militou en todas as categorías. De primeira a terceira foi o único que non seguiu. Era un delantero, xa digo, que era todo terreno. E para seguir o futre a despido. Esa pillería que ten, que tamén é moi característica del. Eu podía facelas con o mesmo caracupa igual. Ese tipo de xogador que todos os equipos que lle gustaría ter dentro do vestuario. Eso eu definiría como pasión por o fútbol. E se non tes ilusión, non pasa o fútbol. É unha persoa que leva toda a súa vida pois vencellada ao deporte. Son destes que se deixa querer. Empecé e rematei no Club Deportivo Sar. Escarón.